tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Como sempre na Televisión de Galicia, unha tarde máis cociñando. Sabedes que aquí as cosas pasan como pasan. Se te cortas, cortácheste. Se te queimas, queimácheste. Se cociñas ben, cociñaches ben. E se cociñas mal, por mala sorte, perdiches. E ata o día seguinte. Estamos aquí unha tarde máis. E como sempre tedes que seguirnos en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Hoxe, cos dous fenómenos. Messi Cristiano. Mbappé Haaland. Alexia Putellas. Cuidado. Vamos recibir cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez. Aplauso para eles. Que pasa, Alexia? Que pasa? Haaland, Haaland, Ping-pong, non hai que dixeche. poñer ya a de Haaland a Xulia, porque hai que coletita... Cántame, Haaland. Moi crack, eh? Cántame, Haaland. Moi crack, eh? Sí, é o único normal de toda esa cuadrilla. Bueno, a ver... Quen é Haaland? O único normal O dianteiro de Noruega. que está nos vendo desde a casa. Ah, sí. Eh? Sí, sí. Si, ve todos os días a Voltas co Prato. Orlo. Igual que o fútbol. Veña. Exactamente, exactamente. Bueno, mundial que xa acabou, pero aquí estamos, como sempre, cociñando... Estou triste, pasou o mundial todo. Bueno, eu tamén teño unha baixona. Ti estás contento, eu, cando remato o mundial sempre paso mal, porque me encanta. Sí, eu paso ben. Bueno, que tal? A fin de ben? Moi ben, Sí? moi ben. Moi ben, moi ben. Moi ben, sí. Maravilloso. Ves con ganas de dalo Sempre, todo? sempre. De demostrar que eres un espectáculo de cociñeira? Sempre. Sí? Sí. Pois mira, podes dar paso á receita de B de Vigo, di aí. Hoxe recibimos a Bea de Vigo e vamos a ver a súa receita. Nin tan mal. Hola, Vale. me chamo Bea, son de Vigo e son avoa de 8 netos. Se quería, se me podedes axudar o polo o fajo de moitas maneiras. Somos fanáticos do polo. Entón eu fajo a cerveza con unha mezcla de whisky e outras cousas tamén. O fajo a cebola, pero os agradecería que me axudades máis que nada para estes pequenos que quedaran máis contentas, raciñas. Mira, mira, mira que guapo sai, Ostras. Guau, Espera. Vaya pelambrera, Sí, é verdad. Sí. Ten máis pelo que a min, pero bueno. É o que ten... Calquera. A inteligencia artificial que te mellora, non? Eso dior do polo. Bueno, Bea de Vigo... Polo. Bea de Vigo que dice que ten 8 netos. 8 netos, Oito netos. Whisky e cervexa a fartar. Sí, dixo que lle gustaba moito botarlle O whisky. whisky queda de maravilla ao polo. No, Dixeches e a ti... cervexa tamén. Pero a cervexa é máis habitual, O non? whisky Bueno, co polo depende. asado queda de maravilla. É que dixeches ti durante o vídeo, o whisky. Sí, ten razón. Oh, Pois, a ver, que lle vamos facer a Bea de Vigo, Begoña? Hoxe vai alucinar. Porque traigo a receita de polo frito definitiva. Ademais, super crocante. unha máis. E pos unha salsa que é para tomar unha vez ao mes. O sea, non máis. Esta é para unha vez ao mes. Por que? É cara ou é... No, Cara. ten Contundente. potencia. Xa. Sí. Xa. Está moi rica. A ti vai che Impactante. gustar porque a ti molanche esas cousas, te digo eu. E máis unha ensalada de pataca, cartofen salad. Para acompañar esas, para baixar un pouquiño fresco. Cartofen salad... Para darlle frescor. Dice así, Esa salida. chaman así, Sí, sí, cartofen Sí, salad. Poucas veces fuches a Alemania. Claro. Sí, E comiche poucas, pataca, cartofen, É pataca. que teño patacas de Coristanco para que vou ir comer a Alemanha. Porque eu fago es con patacas de Xinzo. Bueno, estas son de Xinzo ou de Corestanco, O de non sei Xinzo, onde eran, o non de lle mirei. Xinzo. Non lle mirei a matrícula desta vez. Begoña vai facer unha salsa espectacular para o seu polo, veremos en que queda. Xulio Mato, como vas combater as cartofen salad? Pois eu vou facer a peituga rechea definitiva tamén. Todo definitivo. Todo definitivo. Vou coller as peitugas, vámolas abrir, vámolas rencher de touciño e queixo, vámolas glasear aquí dentro con, Sí. con bacon, vamos a botar máis queixo, o sea, con bacon, con manteiga, vamos a botar máis queixo por riba, vamos tapar para que se funda, vamos a facer unhas chips e unha salsa de champiñóns. Uf, madre mía. Como as de bolsa, pero sin bolsa. Plástico cero. Moi ben. Parece moi unha ben. fábrica de plásticos, Moi ben. verdad? Estás nervioso? No, nada, eu nerviosa xa non me pongo. Pero por que dixetes moi ben? Era irónico ou... Quedaches impactado. Sí. Por tanto queixo, tanta touciño entrefebrado, No. tanto chip, ou por qué? Ahora estou moi ben de Bueno, pues lingüística. nada, vamos cociñar unha volta co prato. Polo, marchamos con Xulio Mato. Veña, Veña, vamos vamos. alá. Empezaremos ca peituga, lo. Ti mandas, eres Vamos a empezar o con xefe. Mira. Y síguelo, porque... Y toma. Pollito con papas. Pollito con Vou ter aquí un papas. cristo de palillos.
pollito con papas. Ta. É que foi o Carmen, tío. Este fin de semana foi o Carmen todos os lados. Home, claro. Estamos a tope, tío. E por eso poñemos esta canción. No, pero é orquesteo, sabe? En plan, tipo, estar por aí xun vermú, pollito con papas. Sempre algún motivo para poñer cousas das túas. Eu non os collo, que escollen Rocío máis Gloria. Moi ben escollido, Moi por ben certo. escollido, por certo, eh? Non vayamos a decir nós que é selección No, musical. no. No, por favor, eh? Temos Por favor. unha playlist. Temos unha playlist no noso Spotify, as músicas do Voltas co Prato. As músicas. As receitas do... Non, as receitas do Voltas co Prato é o libro. Podemos Gloria. ir ao tema. As cancións do Voltas co Prato. Bueno, O tema. mira, temos solomillo, vale? Solomillo vámoslo quitar porque utilízase para outras Creo que- elaboracións, como por exemplo a que vai facer Begoña. Creo que é a primeira vez que lle vexo a alguén coller un cacho dunha peituga de polo e chamarlle solombo. É o solombo. Xo sei, pero claro, eu solombo pensei que era Joder, madre mía. de porco, sabes, ou de tal, pero Pois de o de polo é ese. De feito, vas ao supermercado e xa che poñen solomillitos de polo. Pero E son isto. non deben de ser moi tal porque non val moito. Están boísimos, eh? Sí, pero- É máis tenro ainda que a peituga. É máis jugoso. O sea, recoméndasme. Bueno, vamos alá, mira. Dámoslle un toque así ao largo Sí. e vamos a abrir En libro. el libro un pouquiño para aquí. Ostras. Tiramos. E outro pouquiño. Mira que libro máis chulo, eh? As Para lá. receitas De a voltas, da voltas co prato. Prólogo de Inés Colmeiro. Bueno, mira, botamos un chisquiño de sal aí. E ahora touciño. Como? Touciño que? Entrefebrado. Moi ben. Un aplauso para Begoña. Que queres un aplauso para- aplausiño non pola están tua atentos. dicción. No, ahora xa estou acostumbrada. Ahora xa Vale, sempre digo Mira, así. vamos a pero meter... ben. Ben, vamos a meter 20 touciño. Sí, ti dai. Roncho, sí, sí, porque isto é ligerito, que ti lle gusta che cenar lixeiro. Sí. Aí está. E agora queixo. Tamén queixo vamos a meter bien, Mi má, eh? Aí está. E agora o que facemos é, sobre sí mismo, enrolamos. No, non é manteiga, que está a xente dicindo é manteiga. É queixo, é queixo, A é manteiga queixo. vai agora, a manteiga vai agora. É queixo, a manteiga Entón, vai mira, agora. E agora o que facemos é, cosemos así un pouco con os palillos, Sí. para que non se nos abra demasiado, que algo igual se nos abre. Temos un acuse de recibo. A quen? Mira, atención a este acuse de recibo, eh? Alexis Vilar, dende Uruguai. Atención. Que guai. Mandámoslle un bico... Que guai. Acuse dende Uruguai. A Alexis Vilar, un bico enorme, que non sei se é Alexis Vilar porque ven de aquí, sabes, sendo Vilar, podemos supoño. presupoñer que sí. Supoño. E como hai tanta migración galega no Uruguai, pois entendemos que sí, así que lle mandamos un bico enorme. Gracias por vernos e por contactarnos polo Instagram do E que sea programa. por moitos anos. E que siga por moitos anos, evidentemente. Cañotas, préndeme aquela tisola, A quita aquí? quite a tapa, sí. Vamos a quite a utilizarla con tapa para que nos axude a que se nos cociñe. Ostras, non lle sai. Non hai trampa, Ma. Pon aí, Jan. Pon a tope. Non hai trampa, así que vamos en tempo real. Non hai trampa. Pois como fixemos antes, salgamos. Veremos, a ver se lle dá tempo ou non. No, sí que dá, esperemos. E agora, touciño, sin miedo, vale? No, xa. Vamos a meter outra vez. O queixo, volvemos a tal, e agora vamos botar aí un pouquinho de aceite de oliva, que xa Sí. vamos botar. E un pouquinho de manteiga, e vámoslo cociñar aí. Ben de pimenta, e cando xa case tiñamos listo, cando vamos botar o queixo, e vamos tapar. Vale. Isto vai facer o mesmo que outro, no? Queixo, Claro, dalle a mismo. volta, pa. Efectivamente. E cosémolo. E cosemos. Aí está. Bueno, pues nada, vou marchar con Bego, que ven aquí porque... A ver si é verdad. Creo que me reclama. Pois veña, ide, que isto xa está, Estou vendo a cocedela de palillos que lle mandou. Menudo cirujano está feio. Tira para lá, tira para lá. Esta non é máis... Un pouco, sí, Eu non oí na vida. De tampouco. Non entendemos a canción, non coñecemos, non escoitamos, pero sí que queremos entender a receita de Begoña Eu Vázquez. creo que dice alita de pollo. Sí, alita de pollo, piernita de pollo... Algo así di. Sí. Moi ben. Ves? Pois eu non sei co que teño que ir. Eu vou ir directamente, estou cansalada. Porque mientras tú falabas con Xulio, dixen, eu vou facer as cousas máis finchelas. Pataca cocida. Pataca cocida. Con ombro, Ajá. cocido, e por vamos facer unha salsiña. Vale. Un pouquiño de vinagre, aceite, mostaza, un pouquiño de comino e un pouquiño de caldiño de polo. Esta é a pataca, a ensalada esa de pataca alemá. Como Sí, era? exactamente. Falta ya salchicha, pero como leva pechuga de polo para acompañarnos, lle fai falta. Ah, levarías de verdade? Sí, levarías leva salchicha, sí. Ah, La salchicha e como se cocida. chama? Cartofen salad. Digo todo xunto. Ensalada cartofen. Destes vos conte que... Cartofen salad. Non di cartofen salad, di cartofen salad. Porque falo moi rápido. Sí.
Eu tamén, non é nada. Mira, vamos a sacar esa teaz que ten por o medio. Vale, a peituga. Tiras por ela. Vale. Ahora non me das... Aí vai, agora. Tiramos así, e sálenos esa fibra que ten así por o Sí. medio, esa teaz Esa así. fibra que, Ese nervio que que non non fai nos falta. interesa, porque nos fai molesto despois a hora de comer, non queda ben. Collemos a puntiña do tenedor, Sí. aí. E sai, E sale como nada, mira. Guau. Aí vai. Facemos outra. Eso que son peitugas ou lombos que é? Estos son solombos. Tía, vas ao caro, Bueno, sí, no, perdona, é máis barato. Joder. Pero Para o eu solombo, teño unha teoría, o que pasa que igual a digo e ven un carniceiro e me tira dos orellas. No, día, por favor. No, a mellor, Sí, non sí, sei sí. se dicilo ou non. Sí, ó. Día, día. Día, por favor. Día, ó. O solombo, para min isto non é un solombo, é unha parte da peituga. Pero vou dicir por qué. No, eu estou Por contigo. qué? Porque o solombo está por dentro das costillas, por outro lado das costillas. Vai contra a tripa, e o polo non é ese caso. Por favor, se algún carniceiro ou criador de polos Ahora vánseme botar a chepa cando me Quere vexen por aí. chamar- Tú que dices, non ter ni idea. Claro, quero Son chamar solombo. o 881-365536 teléfono para Teléfono de afectaos. rebatirlle a Begoña Vázquez o que está dicindo ao respecto penso. do polo. Por a anatomía do polo. Pola anatomía do polo, que Por a está anatomía do estudiadísima. pelo. Home, teño ter feito uns cuantos, Sí, pero quero dicir que ti eres, Madre mía. Desfago un polo en medio minuto. Vale, perdón. Home, Perdón. Eu xa sei que, o sea, a ti é mellor non cabrearte. no, a min cabrearme podeme cabrear. Claro, pero non estou disposto a perder nada. Vamos alá, mira. Vamos a facer isto. É que estou tardando un chisco con sacándolle as... No, pero eu disfruto, Disfrutas. A min facendo- reláxame ver como estás pasando mal. Non, non estou pasando mal, o que pasa é que teño que facelo. Sí, a ver, dalle. Ou queres que chame a Bea? Chama a Bea, se queres, así xa ve. Ve Vale. como vou mezclar as especias. Perfecto, pois vamos Veña, a recibir dalle. con fortísimo aplauso a Bea de Vigo. Un aplauso para ela. Hola, Bea. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Hola. ¿Cómo estás? Bien. Arrímate aquí, por favor, a Bego. Benvida. Hola, benvida. Antes de nada, antes de que che explique un pouco as receitas e demais, 8 netos. Carai. Dixo sí e deixou de mirar para min. No. Dixo sí. Xa solo para facer de comer a todos, cuidadito, Moito traballo, Bueno, pois No. esta receita seguro que lle gusta aos teus netos, porque é deste polo crujiente que lle mola moito a eles. Ah, Frito. que rico. Entonces, que lle botei é un pouquiño de sal. Vale, teño aquí cebola e allo moído deste que ven seco. Teño a pielciña. Así, lle un pouquiño de pimentón. Vale. Entonces, que van facer? Teño yogur. Vale. Ostras, ese pimentón... Isto é yogur. Ten unha cor un pouco fluorescente. O Ese yogur. pimentón, non. No bote poñe pimentón. Tira pimentón, Pero pero nunca pimentón. Igual é a túa vista. Pois estou eu. Non che parece que está Vamos a non botar. está tan tostadiño como... Está normal. Bueno, pois non sei, serei eu. O pimento moído doce é máis color tirando este color. Ah, vale. O outro que é picante tira un pouquiño máis a oscuro. Vale. Ah, vale, Vamos unha vez que o engadir. botas, sí parece, sí. O pimentón e botámoslle depois a ceboliña. Aí. Vou botar toda. E vamos remexer Mima. así. Entonces vamos pasar o que lle chaman solombo de... Mirade como é, Mirade como é, di. O que lle chaman... Solombo, pasámoslo así. Claro, o que lle chaman. Despois na fariña. E por na fariña. Guau. E para que nos quede así bastante máis crocante, volvemos outra vez ao yogur e outra vez A fariña. á fariña. Ostras, pero... Así. E por vamos quedar con esas costriñas así super ricas. Aí está. Vale, vamos explicar a ver que estás facendo unha cartofen salad, non? Tamén Que é unha saladiña sal- de pataca. Claro, unha ensalada Porque isto xa lle chega alemá. de calorías, entón baixamos un pouquiño con ensaladiña de pataca. Aí vai. Non hai problema con... Como ves a situación, Bea? Ben, gustache? Sí. Sí? Eles son todos deportistas. O sea que... Pois entón comen bastante. Exacto. De feito, isto é un pouco así, a peituga de polo e tal, iso é un pouco de deportista, Que che manden facer unha receita, comer moito polo, verdad? Pasta e cual, así, o sea tal que... cual. Moita proteína. Moita proteína, Claro. exactamente. Vale, pois nada, Vou vamos ver facer a con de... tenedor porque senón estou Sí. me poñendo perdida. Vamos ver a de Xulio Mato, mentras tanto. Vamos. Vamos con Jules, a ver que fai este Hola, home. benvida. Aquí ves, estás ben. Bueno, pues mira, esto é para rapaces e para adultos, Esto vale para todo. Mira, Estos teño as deportistas, a peitugas ver. Sí. recheas, renchidas de bacon e queixo. Temos dentro bacon Vale. e queixo, vale? Ahora estámoslo dourando aí, vamos a deixar que se dorámoslo tapado para que se nos cociñe, Vale, porque o polo exacto. é ben que este ben cociñado, vale?
E aquí estamos facendo unha salsiña de champiñós, aceite, manteiga, allo, e o champiñón cortado, vámoslo cortar finiño, ves? Está finiño, para que se nos cociñe rápido, porque non hai Sí. trampa. Entón, mira, aquí botamos un poquinho de sal e un poquinho de pimenta. E despois vai levar un poquinho de caldo de polo e un poquinho de nata. Entón, vamos deixar que reduza un pouco e vamos lle dar. E mentres, vamos a utilizar este apeiro que é a maldición do Voltas co Prato. Espera, para un segundo. Arrímate aí, por favor. Arrímate. Para. Vale, todos música de tensión, por favor. Sí. Aí está. Bueno, igual recordades, a xente que nos leva seguindo desde o principio do programa, que houve un día no que Xulio Mato perdeu parte do seu corpo, sí, per parte, literalmente, do seu corpo, utilizando, ademais, este aparato, justamente. Este aquí. A ese? Con esta. A mandolina. Con esta Levou facendo unhas patacas. Entón, hoxe, obligámolo A poñer unha... a poñer un guante de Que unha pasa? luva. Que eu non sei que pasa nas cociñas que sempre se perde o protector deste aparelho. É que ten un protector. Ten un protector e sempre se perde. Entón, todos temos un guante destes na casa Sí. que vamos a utilizar como protector. Claro, desa maneira nos vamos cortar. Entón, collemos a pataca e vamos dando, sin medo, porque, como moito... No, se atropezou. No, por eso. Claro, como moito, vai nos levar un pouco do guante, pero guantes hai máis. Dedos hai un só. Exacto. Pois sí, Bueno, a última vez que utilizou neste programa xa hai Xa tempo. temos estas pataquiñas, que estas quedaron un poquinho grosas, entón vamos a facer, porque quero facer unhas chips como as de... As de... As da patata de bolsa, as da bolsa, Eso, non? como as da bolsa. Entón, estas vamos las desbotar aquí, que as utilizaremos para outra cousa, e vamos a intentar cortalas un poquinho máis finas. Entón, importante, protección. Recordade, isto Move un poquinho. podría ser un superconsello isto, eh? O Sí, sea, super consello. Buscade algo sempre, un pano, calquera cousa para... podría ser un non nos- superconsello. Estas xa van máis finiñas, ves? Estas xa Sí. estamos máis finas. Importante, ter sempre un recipiente con auga. Para poder... Entón, vamos a lavar, remexer un pouquiño para quitar o almidón. Ola, mira como lle dá. A fécula, perdón. A fécula, non A almidón. fécula, non o almidón. Sí. E despois vamos a secar ben e vamos a ir fritindo en aceite para que nos queden ben fritiñas e sequiñas como estas de bolsa. Repito, plástico cero. E non levan tampouco restos de ADN de Xulio Mato. Nada, Nada, ADN, non leva nada. Proteína cero tamén. Proteína cero. Ve, a terme que dicir cal das dúas levarías ti pa Vigo para darlle aos teus netos, para a tua casa, para quen queiras, para ti, como queiras. Vente por aquí, vente por aquí. Si queres dicilo ahora, si non podes ir pensar, non pasa nada. Penso nos meus netos, pero tamén está a rodadiña? penso en meu home. Ah, no teu home? Que é salmantino. Ostras, Entón, de momento, de momento de Xulio Mato. Claro, é salmantino, entón gustalle máis a sustancia. tal cual. É verdad, tal cual, tío. É da sustancia. Pois, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chamamos, te vale? Vale. Un aplauso para Bea, que está con nós. Ven de Vigo. Bueno, polo, arrímaselle todo, eh? Xa sabedes que é así, frío ou quente, na praia ou na casa, empanado ou asado. Quen dixo medo? Hai non tantos anos, para comer polo tiña que ser domingo ou día de patrón. Sí, os polos víanse sobre todo nos anuncios de forno, sempre saían deles polos a fumar. Unha tentación que ninguén podía resistir. Foi nos anos 60 cando se fixeron varios concursos de polos a nivel nacional coa intención de atopar aquelas razas ou cruzamentos que permitisen criar máis rápido e satisfacer a demanda dos consumidores da época. Como podedes imaginar, tiveron moito éxito e agora sabemos que hai moitos tipos de polos. Os mellores son aqueles que se crían máis felices petiscando millo e miñocas no aire libre. Preguntade por eles no súper e xa nos contaredes. Poñede a prova as nosas receitas e contádenos onde fostes comelas, praia, montaña ou na casa, á sombra. Como sempre, en @voltascoprato respondedes, contades absolutamente todo e agora imos visitar a Begoña Vázquez. Dice, Cañotas é un bebé. É verdad. Chámache bebé. Mandoume un día un audio, verdad? Mandouche un audio, sí, Pero dixo, por que eres un foi? bebé, Por que Cañotas. foi? O día de... Porque o día que te queimaches capota. Ah, é verdad. O día que me quemei capota e mándame un audio e dime es un bebé, verdad? Es un bebé, Cañotas. Es un bebé, cañotas. Ui, Mira que che que imaxe, pa que lle botas a mau, verdad?
E eu, pa que lle botas a mao? Bueno. Non che dixo miña mãe que non lle botaras a mão? É verdad. Che dixo miña nai que non lle botaras a mao, pois. Aí está. Aí vai. Pau, Teño un aspecto super chulo. Sí. Estas son estas... Que hai unha cadena Carfai. Sí, Xa sabes, non? sí. Pois eso. Pero naturales e feitas en casa. Aí vai, ves? E digoche unha cousa, de cada solombo, chamado así, sale sale máis cantidad, non? Solombo chamado así. Sí, salombo. Solombo chamado así. Solombo. Por favor, carniceiros, carniceiras de Galicia. Pois hai de chamar a un carniceiro con tal antes salga de aquí. Para preguntarlle. Sí, para dicir, ya Ou ti que nos che escriban parece isto? O Instagram. Sí, vamos facer as salsukis. A salsuki tuki tuki Salsuki. ta. Sí. Mira, moi sencilla. Vamos alá. Iso que é barbacoa? Ou Sí. que é? Eso sí. Isto é todo potencia. Todo, xa veixo xa. No, aquelo no. Pero eu non dixen... Pero ali agora non te metes tanto, ahora meteste comigo, mira. Barbecue. El non amenazou a miña integridade física en ningún momento. Veña. Ti unhas cantes. Hai que subir. É xente de... non sei de que. Barbacoa. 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 Aí vai. Ketchup. Ketchup. Esta aguanta na nevera. O que queiras. Home. Podes facela. Podes facer a salsa. Férvela. E podes botar aí un mes ou dous que non vai ter problema ningún. Soya. Salsa de soya. Mel. Mel. Aí. E sésamo, é iso que é. E sésamo e un cachiño de manteiga lle vamos a engadir. Mimá. Aí, para que teña bastante brillo. Sustancia begoñística, Bueno, eu isto non suelo facer moito, A verdad. Pero bueno, mira, unha vez ao ano tampouco fai daño. Si, sería máis de xulio, a verdad, Sí, Verdad? non é tanto miña, pero bueno. Prendo aquí, ou? No, non te preocupes. Está ben. A culpa é miña Sésamo. por intentar axudar. Aí vai un pouco. Non se repetirá. Non se repite, no. Non pasou nunca, ni se Claro, volverá a non repetir. se vai repetir. Non volvo Nunca o axudar fixeches ninguén. nunca o fixeches ni non volverás a facer. Para a salsa, 2 tercios de salsa barbacoa, medio vaso de ketchup e un cuarto de vaso de salsa de soya. Tédelo aí todo anotado e de anotando, van nos papeliños. Moi ben. Un cuarto de vaso de mel, ben de manteiga, dixo. Sí, ben de manteiga, un cachiño. Aí vai. Ah, botas tamén ceboliño, non? En algún momento. Despois, Ao final. mira, teño aí que tes debaixo. Malo sésamo que E xa aquí ao botou. final de todo, boto yo ceboliño na salsica. Aí vai. O polo fritíndose. Guau, o do polo eso, O do polo queda espectacular así. Queda mellor que o da cadea esa. Home, todo feito en casa é moito mellor que o de cualquier cadea. Home, Eso máis que temos nada porque... clarísimo. A QRC, non esa. Eu que sei. Non é? Eu non vou. Eu non. En Rior non hai. Home, en Arzúa tampouco, Si, eu tampouco. En Arzúa tampouco, en Silleda tampouco. Bueno, pero vostede lo máis cerca. Bueno, Titela en Ourense. Ti dale un Ourense. Home, ainda me queda un cacho de camiño, Sí, que non vas a proposta non vas. No. Deixamos a Bego, vai sacar aí o seu poliño, a ver se saca algo de poliño crocante, parece que non, pois... Sí, xa o vamos saquei. con Xulio. Igual está con el bailecito, Hoxe están poniendo moito. Esto me frito. Pam. Boa fixemos. Boa fixen. Pollito con papas. Mira, o pollito xa está. E cas papas estamos, mira. E aquí está a salsa dos chá. Cortadiñas, lavadiñas, e o que facemos cun pano limpo, secámolas ben. Ai, xa, porque senón despois Eso. pium. E despois vámolas botando dunha en unha, que xa Ah, está vale. aquí a primeira tandada que non te podía esperar. Pero mentres o que facemos é, temos o polo xa douradiño por todos os lados, e vamos a poñer isto sin medo, porque queremos estar en que parte nos caga para baixo, nos faga unha salsa ocha. Entón, mira, trozos vos, Mima! Un par de trozos, aproveitamos que aquí hai un palillo, mira, aí está. Ahora con máis queixo. Outro por aquí, e agora o que facemos é tapar para que nos funda todo isto. Mira, aí está. Vale, salsa de champiñós. Pa que queremos un forno se temos isto? Claro, non fai falta. Espera, que tape ben. Que tape ben, que non se sería demais o queixo. Será, Pero bueno, a tixola non pode co queixo, a tixola, no, a tapa non pode co queixo. A tapa, pero, a tapa. Pero a poder, mira, temos A no tapa. 5, vámonos subir un poquinho máis. O 7. Mira, aquí temos os champiñós, aceite, allo, os champiñós que xa refogamos e botelle un chisquiño de medio vasiño de caldo de polo. Moi ben. E agora aí vamos a botar para que reduza un poquinho de nata de montar. Un chorrete só, Un chorrete. Aí está. E E deixalo ahora que vamos a ferva, deixar non? Que ferva, que reduza, despois vamos a relar un poquinho de queixo de Arzúa curado tamén.
Gústame o queixo Entón, da mira, súa con curada, moito tino, xa para sabes. mover as patacas sempre para que non nos rompan, porque necesitamos que douren. Vale, mira, tivémolas, empezámolas no 8, ahora vámonos a subir a tope. Porque queres douralas e despois Queremos que meterlle un queden fogonazo ou chips. non? No, o ideal Vale. é que estén máis finillas porque non me quedaron tan finas como eu esperaba, Ves? Están un poquinho, non sei se se ven na Están casa. gordas, sí. Están un poquinho gordas. Pero vamos a conseguir que nos queden chips igual, Xa verás. Que che pasa? Que por que non fixeches ben? Ah, pensei que te estaba dando algo. É que hai que arriscar o xusto. O sea, estáme faltando e aparece lá. Ostras! Vixe lo que eches? Non toques, Vou porque tocar tocas. Non os toques cereales, aí. Que che pasou? Non che... Non pasou nada. Vai, non facer así. Vai, non facer así. É así. En 3 cociós. Carai, está quente. Gastou o teu taco, Sí, no. Gastou o teu... gastou Sí, sí. dele. No. Ah, no, que se Gastou o teu pasou. taco. Eu non teño. No, taco non gastou que estamos ao principio de semana. Eu non teño por contrato. Mira, Gastou o teu toma aí, taco. agora que vamos facer é relarlle un poquinho deste queixo. Ai, Dios. Entón, quedanos unha salsa destas ricas que nos gustan a nós. está moi boa, Botelle moi poquinho sal. Pode porque levar agora máis queixo. Vai. Sí, Pode levar todo o que pode levar o que queira. queiramos. Canto queixo lle podes botar a iso? Pois o que queira. Se é demasiado queixo, mar nata. Pero nunca é demasiado queixo, No, Aquí neste programa somos moi queixeiros. somos moi queixeiros, sí. E damos pregós, o sea, festas do queixo. É verdad, que non nos chamaron para dar o pregón na festa do queixo de Arzúa. No, mándame eso. Ti que foches E ar- arzuando tiene que empezache nesto. Temos, Porque cada vez vas a escoita, peor. temos abandonada a nosa campaña. É verdad, Begoña, ven pa aquí. Regáñame pa aquí. 12 queixos. No, espera. 12 badaladas. No. A ver, veña. Vámolo facer, xa fixo spoiler. vámolo facer ben. Vale. Vale. Hai algo de música épica por aí, Jaime? O algo que podes poñer así, sabes, un pouco épic. Entendes? Para... Non te líes. No, tranquilo. Veña. Da igual, se non vou así. Neste momento, In this moment, o a voltas co prato, the turning plate, quere presentar a súa candidatura want to present candidature, á Televisión de Galicia TBG, para que non os tres 3 of us, sexamos Let- os encargados de dar as badaladas do ano 26-27. 26, 27. Polo tanto, sou. So, Pedimoslle á xente que nos vote para ser... people vote to be Aí está. Ahora sí. A xente encargada de dar as badaladas de fin de ano. This is too long. É que non nos quedou ben, temos que volver facer. 12 queixos, 12 badaladas! Veña, vamos. Bueno, xa ten a salsiña, Veña. ten o queixo, ahora deixamos que reduza. E mentres, as chips, que se tarda máis en facer da historia, Sí. vale, pero xa van a empezar, xa están empezando, ves? Como xa perderon parte da súa masa Están perdendo. corporal, Sí. e van a empezar a... Da masa corporal. Sí. E mira o queixo como vai fundindo tamén, e como nos vai... Saiuche ben o facendo truco, unha salsiña. Ves Mira, aí, mira, ves aí. Mira. Mira. Mira, isto sí que é para unha vez ao mes ou cada 2 meses. Eso te Ahí destino, Entón, Te tino. mira que ben ule esta, Isto que temos que ter tino ahora, porque ten o queixo, entón, ves, queres empezar a agarrar, entón temos que estar... Ah, tens que ter ti. É como ti, cando sales da casa, hai que estar pendiente todo o tempo. Non. Vale, veña. Marcho falar con Bea de Vigo, imos falar coa xente do Voltas co Prato, así que imos co público. A ver, ó. A ver, Bea. A ver, Que? ¿qué? Eu estaba engordando solo ulindo niso, Sí. O sea, estaba ulindo e notaba como as calorías se me iban pegando. Que sí, que sí. Además, eu tendo a facer flotador, sabes? Eu son unha persoa que tendo ao flotador. En fin. Sí. Cremo. Tendo ao flotador. Entón, claro, ahora estaba notando aí que se vou ao mar non afundo. Estaba así un pouco. Que che parecen? As dúas están boas, me parece. Boísimas. Teu marido sabes que iría pola dereita, non? Pola de Xulio. Sí. E a esquerda de Begoña igual os netos, Os máis. netos. O vas ter un problema, Ou se enfadan uns contigo ou outro. En estos momentos os netos son mayor. Sí. Como se chama teu marido? Marceliano. Marceliano, sinto por ti, pero os netos van antes, é o que hai. O sea, ao final, ti estás de prestado, eles son da súa sangre. O sea, que
é o que hai, é o que hai. O sea, non sei, tes can ou gatos? No, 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 no. Porque senón tamén estaban por diante dele. No, me gustan los animales, pero no. Pero no. Bueno, pues eu, si queres, acercámonos Sí, sí, para ver como está, non? Sí. Veña, vamos con Begoña Vázquez. Un aplauso para Bea de Vigo. Vamos aquí, pégate, Bego. Bego, pégate. Ui, as Bueno, sal... pues ya estou casi. Como era a sal ou as patacas? Cartof en salad. Cartofen salad, Vale. Con crispy chicken. con crispy chicken. Ahora vamos a pasar así por a salsiña. Quizá- A ti gustan estas salsas? Sí, ella que ten mel. Ten mel. Sí, gusta mel. Bueno, pues vou poñer este cachiño así aquí. Guau, E depois vamos poñer aquí estas, teño aquí esta salsiña. Vai ir mollando. Vai. Sí, porque para que poñeras un plato se as podes poñer na madeira esa? Home, está moi guai. Vale. Que xa non che gusta? No, pero bueno. Sempre tes algo que recriminar. No, Sí. para nada. Gústame moito porque desas tamén as vou levar para cear. Vou leválo todo. O de Xulio, de Begoña, todo. Vamos a dar, Vamos como non, a un hacer aplauso un poquinho. a maravillosa Begoña Vázquez. Que está sempre aquí, Todos os días, dalle, que dalle, sin protestar nin nada. Maravillosa. Así, pues, se enfai muchísimo. Vamos con Jules, vea, por favor, a ver. Xulio Mato. Eu estou, Xulio Mato. Chegades xusto a tempo, mira, pa aquí, xa temos case as chips tamén. Quedaron as chips no momento xusto para cando Sí, aparece xusto. Bea aquí. Mira, ali xa temos ten a unha salsiña que nos pinta. fixo a manteiga co queixo e o juguiño do polo. Temos a salsiña dos champiñóns por aquí e as patacas que vamos sacar xa. Cero recomendable, probablemente, para o Mira, teu... mira que chips. Claro, cero recomendable para o teu benestar corporal, pero o justo De eso nada, que me estas, dá, mira, non? se ahora as deixamos Xa está. enfriar ben, despois salgámolas, metémolas nun bote, aguántanos tamén un par de días, A mí no me da tiempo. Aí. A mí non me dá tempo. Entón xa temos as pataquiñas. Mira, vamos botar aquí no prato Como teño na casa non vai non dá tempo. un pouquiño da salsa, cos champiñóns, a nata, o caldo. Uf, isto é moi top, Xulio? Isto é unha pasada, Isto é moi top, Mira, ahora vamos traer esta pa aquí. Mima vaya bomba calórica. Mira. Guau. Espera, Ai. que ahora como temos aquí o queixo, ves? Aí, Guau. aí está. E agora unhas poquiñas destas patacas. Témolas por aquí. Aproveitamos esta salsiña para mollar un poquinho a peituga. E temos aquí unha chuladita, Unha chuladita, sí. Aí está. Pois, señoras, Unha señores, boa bomba, un aplauso tamén para Xulio Mato. Vaya bomba de sabor que fixo rico, hoxe, moi rico. Moi ben. Vamos probar, Bea. Sí. Aí á esquerda, por favor, Sí. onde os cobertos. Ai. Estás preparada? Sí, sí, me gusta el mantín. Ver, o meu salmantino, di polo marido. O teu salmantino tería claro, non? Como gira este? Xa, pero bueno, ti... Cuidado que vou girando, Cuidado. Mira. Ay, ten cuidado. Cuidado. Uf, pois ti tes que decidir por ti, Ai, Que non te condiciona o teu marido. Ti decide por ti. Bo, que ben ule esa salsa, Cuidado. Moi ben, no, ten todo moi boa pinta. Sí, sí, Todo a moi bo verdad. aspecto, cando queres Todo moi podes ir ben. probando as Día de dúas, festa. Bea, Hasta o e nós. bodegón, hasta o bodegón. Recordade que repartimos Además, cartéis, vai es dando. Que? Está enamorado de vos, das Sí. comidas que faces. O teu marido? Todo, él está sempre Está sempre pendente. véndonos? Sempre as dúas. Pois valle dando para que el te Vai vexa, unha aperta. para que te vexa con envexa, agora mesmo, para que te vexa con envexa. Tens que traer un día. Claro, que veña un día. Ahora vamos a repartir cartiños e imos ir a Portosín. María, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Que tal o tempo, ben? Bueno, hoxe está un pouquiño así... Tres e claros. Entre anda que non anda. Anda que non anda. Bueno, tedes Portosín xa moi cheo de xente ou ainda non? Non, temos xente, Temos xente. Non me extraña, non me extraña porque Portosín é Portosín bien, Pero sitios máis bonitos, madre é mía. precioso. Portosón, E Portosón tamén. moi bonito. Vale, María, veña, por 50 euros, xa sabes, 3 opcións de resposta. Voulle pedir aos compañeros que suban a pregunta. Só unha é correcta. Cantas patas ten un polo? Espera. María, espera, que o millor... Que igual ten trampa, A, 4, B, 6 ou C, 2. Dúas, sí. Moi ben. Espera. Ai, Begoña, espera.
Pois era verdad, dámoslle un aplauso de sí. Era verdad. Dámoslle un aplauso a María. Tiña razón. Mira que nos din, quietos. No, no, Bien. Begoña, pero Begoña molou porque parecía como, sabes? Como si fuera difícil. Sí, como si fuera difícil. Bueno, María, mandamos un bico grande, gracias por chamar. Gracias a vos. Hasta loguiño, parabéns polos 50 euros. Chao, chao. E agora chegou o momento de Bea de Vigo. Probache os dous? Sí. Pois Bea de Vigo agora ten a presión dos 8 netos do marido salmantino, a presión da súa xente e a presión dela mesma para dicir quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe. Os dos están... Vos non o seguinte, pero... Pero Begoña Vázquez! Para os netos! Señoras, señores, marchamos. Queden coa actualidade co telexornal. Serán de mañán con máis receitas no voltas co prato. Televisión de Galicia. Chao.